Moi boas, aquí estamos nun Galiportus Internacional, unha maravilla, temos o gusto, o prazer de estar aquí nada máis e nada menos que no Parlamento Europeo, neste convite fantástico con Ana Miranda, eurodiputada do BNG, nesta Alianza dos Verdes e Alianza Libre de Europa. Moi boas, eurodiputada. Moi boa tarde, que tal, benvido? Moitas grazas, obrigadísimo, é unha maravilla poder falar aquí de tantísimas cousas, esta deferencia de trasladar o plató habitual da nosa radio municipal por este encontro internacional galaico-portugués. Hoxe estamos aquí intentando un pouco, agora nos contas un pouco como é a túa frenética actividade, mas vou directo ao gran. Como é, que é isto do Bridge for Euro que se debate hoxe, que se ven de aprobar este regulamento tan importante que destacabas ti antes na túa ponencia un pouco, que se acaba de aprobar, como dicimos, e que pode axudar a desenvolver as rexións fronteirizas? Ana. Bueno, pois esta é unha normativa que se chama Bridge for Europe, Ponte para Europa, que o que significa é poder eliminar todos os obstáculos, os entraves, todos os atrancos que hai nas fronteiras para que a xente poida vivir sen eses atrancos. É dicir, ti vas dende Tui a Valença e vas a traballar a Valença e se che pasa ali un accidente é todo un problema administrativo. Ou os transportes, ou o recoñecemento de cartas sanitarias, ou, no caso dos incendios, os incendios non teñen fronteira, van dun lado para outro. Vivius entre o Xurés e o Xerés, na provincia de Ourense. Ou, por exemplo, aos temas dos estudantes. Hai tantísimos entraves, tantísimos obstáculos, tantísimos atrancos, que era moi importante ter unha normativa a nivel europeo que eliminara, que polo menos que descubrira ou marcara cales son eses obstáculos, non? Eses impedimentos. E o que pretende esta normativa vai ser unha normativa de carácter voluntario, é dicir, os estados poden decir se queren ou non queren, mas consideramos, despois dos acordos que houbo no Consello, no Parlamento e na Comisión, que vai a ter moita aceptación. Porque, ao final, voulle pasar así uns datos, non? A eliminación completa destas barreiras legais e administrativas, según os datos que nos temos, suporía, a parte dos beneficios para as persoas, 457.000 millóns de euros adicionais ao valor engadido bruto da Unión Europea. Iso pode ser unha economía moi fluida de cara ao que pode ser a fronteira galego-portuguesa, logo está o tema dos transportes, logo está a vida diaria de cada persoa que vai alá ou que traballa alá ou que ten familia alá, e que ten moitísimos atrancos no día a día. Nos organizamos hai pouco unhas xornadas en Tui, precisamente que foron moi interesantes para falar deste tema e tivo moita aceptación, tiven moi boa relación, ademais, co relator, con Gotzi, que tivo unha atitude moi aberta, as nosas emendas, e agora o que queremos é que o punto administrativo de información vaya para Galiza, porque que hai? O risco de que o Estado poida leválo a Madrid. Xustamente nesta creación deste regulamento de cooperación transfronteriza, efectivamente, pois fala da creación destes puntos de información. Como pode ser, Ana, que na Europa das fronteiras derrubadas, da Europa da libre circulación e da Europa que intenta comunicar os Estados membros, neste intento de desburocratizar, vemos que Lisboa e Madrid, cal é o sentido de que poidan ter o peso na relación transfronteiriza con estes puntos de información, que efectivamente deberían estar canto máis perto desa fronteira para tratar os problemas reais deses cidadáns que están aí. Efectivamente, os estados sempre teñen a tendencia a centralizar. E no caso do Estado español é clarísimo, non? Priorizando un corredor que vai sempre pasando por Madrid, en vez de coller o corredor atlántico, que sería para nós unha oportunidade moi grande de cara a Portugal, ou priorizando que, o mellor, un punto de información sobre as fronteiras este en Madrid. A ver, hai moitas fronteiras. Está a fronteira galego-portuguesa arriba, está a fronteira noutros territorios do Estado español, está a fronteira francesa tamén, con outros territorios do Estado español. Entón, terá que ter un pouco a manga ancha e aberta para que os puntos de información transfronteiriza estén situados nos distintos territorios e non en Madrid, porque así non tería ningún sentido. O que pasa é que até agora foise facendo así. Antes non había normativa, e iso é o que fai que logo non haxa solución de problemas rápidos. Mira, o río Miño ten unha serie de problemáticas impresionantes sobre o tema de hábitats.
hai que pasar por Madrid e por Lisboa. Lisboa tamén ten a tendencia a centralizar. O que pasa é que é certo que Lisboa e o Estado portugués están priorizando moito a conexión galega en todos os sentidos. A conexión persoal, a conexión cultural, a conexión de transportes. E agora o que temos é que impulsar para que se eliminen todos esos atrancos e sexamos verdadeiramente unha eurorrexión, non? Que era o que pretendíamos, con máis de 7 millóns de habitantes. Exacto, e con máis de 2 afectados directamente E por que oportunidade, non? Sí, sí. Que oportunidade. Como foi un pouco o camiño? Falas de que a aprobación, despois de pasar un pouco pola Comisión, polo Parlamento, para o que estás afeita ti a viver das dificultades moitas veces de sacar adiante resolucións, esta foi bastante cómoda, non? Non, porque levaba moitos anos atrancada. Ese foi o problema. E agora, en cambio, cando chegou ao Parlamento nesta legislatura, o paso final foi moi rápido. Además, tivo un ponente moi aberto as cuestións transfronteirizas. Eu considero tamén que nos axudamos moito no sentido de que vindo dunha fronteira como é a fronteira galego-portuguesa e tendo ademais a nosa xente en Tui, na Guarda, en Verín, en Salvaterra, en Tomiño, no Rosal, traballando moito, moito e dende hai tempo por iso e ademais traballando tamén dende o Parlamento de Galiza nas cuestións transfronteirizas e por suposto dende o Congreso e agora nomeadamente tamén dende o Parlamento coa aprobación deste importante regulamento Bridge for Europe. Creo que axudamos tamén, e é unha honra, no? Para min como eurodiputada do BNG estar nesta normativa, nesta legislación, saber que é un paso para a Europa dos povos, que é un paso precisamente para facer máis Europa dos povos, menos Europa dos Estados, ou dos Estados centralistas, polo menos, e ao mesmo tempo tamén é un paso de irmandade cultural e de irmandade entre as persoas e os povos, como que representa que ti non poidas ir á fronteira galego-portuguesa coas mesmos dereitos se vives nun lado ou noutro, eses atrancos, no? Que me contaba un día pois o noso concelleiro Xosué en Tui, que decía que el traballaba moito en Portugal e que tamén el foi un dos que me animou a facer ali a xornada. Por tanto, non foi un camiño longo, pero nestes últimos tempos e tamén o feito de que o BNG sacara escano dende o principio, porque, fíxate, coincide o inicio do escano con esta normativa e que se nos adjudicara a nos en nome do grupo no que estamos aquí neste Parlamento Europeo, en Estrasburgo. Comentabas un pouco, Ana, toda a cuestión aí do Río Miño. Temos moi recente a experiencia do COVID-19, cunha fronteira totalmente parada, unha fronteira moi porosa, das máis porosas de Europa, e que en tempos convulsos vemos como pois sí que podes circular pois do lado portugués cos teus veciños, do lado galego cos teus veciños, a pesar de que non, como se sabía, non había contaxios do outro lado e sí do teu lado. Temes que en tempos convulsos volvan, hai ese temor tamén, ese ruxe no Parlamento de que volven as fronteiras á mínima, ou esta regulación tamén pode axudar en parte a desmitificar isto? Mira, estou vendo os datos. No ano 2017, as barreiras legais e administrativas nos territorios transfronterizos provocaron unha perda do 3% do Produto Interior Bruto Europeo. Na época do COVID, nalgúns casos máis do 50% segundo os nosos datos. E por qué? Porque houve unha falta de coordinación entre os Estados membros, porque houve esas barreiras físicas, non? Totalmente. Hai ese ruxe que pode volver a pasar, pero tamén, tendo este mecanismo, hai que evitalo. Hai que buscar mecanismos solucionadores deses problemas para que cando oxalá non pase nada así, pero se pasara, teñamos instrumentos que faciliten, non? Bombeiros que van dun lado para outro, policía, estudantes que se poidan mover. Ti, por exemplo, para ir como estudante para ir a Portugal tens que pedir un seguro, pero unha cousa complicadísima. Hai no que pedir tamén se vas dentro do ámbito galego, pero para Portugal máis porque é un estado diferente. Entón, ese solucionador de problemas que ten que facer que as fronteiras sexan pontes e non atrancos. O recoñecemento máis dos pontes, títulos. menos barreiras. Sí, efectivamente. Despois temos tamén a cuestión un pouco de diferentes
figuras un pouco que saen a raíz destas resolucións. Fálase aquí no regulamento da figura do iniciador, unha persoa tanto do ámbito público como privado que pode detectar o obstáculo e a partir de aí, pois, bueno, implicar un pouco a zona xeográfica afectada, veremos como isto vai adiante, non? Pero esta figura do iniciador vemos un sentido práctico ou algo etéreo, é dicir, como pode, tú que estuveches aí nas xornadas tamén entre tú e Valença, falanse dos mediadores transfronteirizos. Este tipo de iniciadores, por onde ves ti que poden ter ese sentido real práctico? Como a xente se vai involucrar? A ver, ten que ser esa figura do punto de información transfronteirizo, tería que, bueno, podería ser ou unha administración pública, imagínate un concello, pode ser unha asociación de veciños, pode ser unha ONG, pode ser un colectivo cultural, bueno, eu que sei, pois ponte nas ondas, por exemplo, que tanto fixo, ou pode ser un medio de comunicación que fale... Tú podes ser un iniciador, sabes? Mesmo con este medio de comunicación que comunica aos povos, para detectar, por exemplo, que non se escoite nun lado ou outro. E aparte, uns non excluen os outros. Nós o que creemos é que debería de ser unha administración pública. E ademais que este do lado galego, pero que sexa un punto común para toda a fronteira. Sexa onde sexa dun lado, do outro, ou que haxa varios en varios concellos, por exemplo, pero tamén poden ser distintos colectivos, distintas, que non pode ser unha persoa física. Exacto. Entón, eu se lle vexo unha aplicación práctica e, ademais, isto ten que ser o que elimine eses atrancos, eses obstáculos, esa falla de recoñecemento, eses problemas que ten a xente que cruza a fronteira cada día, non? A fronteira ten que ser unha ponte, por iso, máis pontes, menos atrancos, menos barreiras, non? Como pasou na época do COVID. Sí. E como pasa, como queda un pouco a cuestión no ámbito medioambiental? Sabemos que estás moi involucrada na cuestión de Altri, desta macrofactoría celulosa de orixe portuguesa que se quere instalar no corazón galego. Penso non tanto en Altri, que tamén, que queda a 150 km da fronteira, mas imagínate as cuestións burocráticas do propio Miño, ca polución do outro lado, a raya seca. Como ves tamén a cuestión medioambiental nunha época tan importante de mudanza climática, de asumir o reto que temos por diante, tamén a nivel fronteirizo? Como está a cuestión medioambiental? É importantísimo. Mira, hai uns anos estivo aquí o actual presidente do Consello, Antonio Costa, e eu faleille das carballeiras, faleille dos incendios nos montes, de que os incendios non teñen fronteira. Contribuir como que está pasando en Galiza, que unha empresa portuguesa, Altri, como din eles, Altri, como decimos nós, vaya para a zona que quere instalar o goberno da Xunta, é o contrario do que se debe de facer. É o contrario das políticas que deberían de servir para crear emprego, das políticas verdes, das políticas ecoloxistas e, dende logo, é o contrario do que necesita o noso país. Non podemos recibir nós o que non quere Portugal, iso para empezar. Pero tampouco queremos iso malo para os portugueses, porque os portugueses teñen unha moratoria do eucalipto. É dicir, os portugueses fixeron o ben. E agora, simplemente, unha empresa como foi expulsada, digamos, nese ámbito de Portugal, quere vir a Galiza e nós que sexamos os paganinis desa cuestión de falta de cumplimento ecolóxico e de ir a unha serie de empresas que ao final son empresas de macrocelulosa, como esta, en convenio con outras empresas galegas, nas que hai unha falla de transparencia total, nas que se pode dañar os recursos agrarios e marisqueiros de varias comarcas e de varias vilas, e, por tanto, non queremos iso nin en Portugal nin na Galiza. E é impresionante a solidaridade tamén que hai dos deputados portugueses aquí cando eu falo do tema. É moi, moi importante tamén, porque eles xa sofriron iso. Entón, eso non o queremos. Por outro lado, está o tema do río Miño. Niso era o que poderían ser os fondos. Eses fondos de recuperación poderían ir para sanear o río Miño. Por suposto, para sanear as rías. Pero xa que falamos de ríos, por que non se sanea o río Miño como debería, que está tendo unha perda de biodiversidade ecolóxica denunciada na Confederación do Miño, e que tamén ten que pasar por Madrid para solucionarse por Lisboa, cando podería solucionarse a nivel de Xunta e da zona norte de Portugal? Non, hai que pasar por Lisboa, hai que pasar por Madrid. Madrid ten que chamar e convocar e estamos sempre así. Non pode ser. Eses atrancos administrativos o que están facendo é
que estemos deixando que o río Miño se contamine, que non se poida pescar en algúns sitios, o problema que hai coa anguía, o problema que hai. Entón, para aí poderían ir os fondos de recuperación, claro que sí, pero non para empresas altamente contaminantes de celulosa, que o que vai a facer a contaminación das rías e dos ríos. Neste caso, do río Gullana. Correcto, pero digo, entón, unha vez que falábamolo no programa que fixemos o ano pasado, unha vez que se ve tan lonxe Europa para a xente da pé, para a xente das nosas comarcas, das nosas vilas, dun e do outro lado da raya, como este tipo de regulamentos van adiante, chegan con efectos sólidos á realidade da xente da pé, porque claro, moita xente que nos este a escoitar pois pensa, sí, o que se decida en Europa, máis ou menos todo o mundo vai entendendo que o que se decida en Europa é fundamental, iso sabémoslo en todos os sectores productivos, mas despois, como este tipo de cuestións, cando entra na ecuación, outra vez insistimos, Madrid, Lisboa, Lisboa, Madrid, como realmente chegan a sair adiante e a ser un avance claro? A ver, a idea deses puntos de información é detectar que problema hai, pois imagínate, se tes moitos casos que se repiten que haxa un problema administrativo co tema sanitario, isto vai directamente a Bruxelas, e Bruxelas ou pode legislar por nese tema, ou pode facer un apercibimento, ou pode exixir. Neste propio 2025 falamos? No, entraría, bueno, sí, en 6 meses. A finais, sí, a finais. Moi ben. A finais, e agora o que hai é que escoller os puntos de información. Eu insisto, ten que haber punto de información para a eliminación de obstáculos do Bridge for Europe, do Ponte para Europa, en Galiza, non en Madrid. Déixame dúas finais, que sei que a túa xenda anda moi acelerada. Déixame un pouco en relación ca túa actividade parlamentaria. Contanos como é, nos puidémolo ver neste día intenso que levas, para que a xente se faga unha idea, como é unha actividade frenética como a túa. Son as 5:05, levo xa moitas reunións, varias intervencións no pleno, e agora, despois desta conversa que temos aquí con vos, contigo, teño que ir a unha reunión con xornalistas para explicar o que é precisamente o Bridge for Europe, xornalistas que viñeron a visitar o Parlamento. Logo hai unha intervención no pleno. Despois teño que ir a un debate sobre Palestina, un debate moi importante que se vai a dar con eurodiputados e eurodiputadas que estamos moi implicados no tema de Gaza, e dende aquí quero facer un chamamento pola paz, un chamamento contra o xenocidio de Israel en Gaza e un chamamento a que tomemos e sigamos falando. Por iso rouboche este minutiño para decilo, claro que sí, porque é moi importante, e aparte a min sinceramente me parece que Europa non está facendo nada, é unha hipocresía moi grande, e evoca xa esta alianza de eurodiputados, de eurodiputadas, e hoxe imos a un acto no medio de Estrasburgo, xa aquí neste lugar no que vimos sempre e nunca temos tempo de parar porque realmente estamos traballando de un lado para outro. A actividade é moi frenética, moi frenética, sí. E a última, evidentemente, como é a túa relación cos grupos portugueses, como é ese especial vínculo unha vez que falas moitas das túas intervencións en portugués? Teremos a sorte agora de falar tamén con Francisco Asís do PS do lado portugués para que nos fale un poquinho destas cuestións desde outro punto de vista, mas ti desde o teu valor simbólico como galega que fala moitas veces a portuguesa, como é esa chiscadela, como é esa relación con Portugal, aquí no Parlamento? Pois, obrigada pola pregunta, sen dúbida. Eles veno moi ben e moitas veñenme a falar, e xa non é a primeira vez, xa pasaba antes noutras legislaturas, e veñen e din, moito obrigado, Ana fala moito ben. E din, por exemplo, temos unha deputada que é nosa. E no servicio de interpretación de Parlamento, no servicio portugués, eu teño falado así varias veces, teñen comentado, decir que eles me consideran súa tamén. E é bonito porque hai intérpretes galegos tamén na cabina española, entón eu teño ali... Xogo cos dous. As dúas bandas. Sí, xogo cos dous, pero tamén se teño que falar en inglés falo, se teño que falar en alemán falo, se teño que falar en francés falo. Quero dicir, é que depende moito dos debates e das circunstancias. Hoxe falei do tema dos arancéis, das taxas de Trump, do autoritario Trump, falei en portugués, galego-portugués. Para mí é galego-portugués.
Pois fantástico, graciñas, obrigado tamén por ser nosa, por darnos cubillo aquí no Parlamento Europeo, nada máis e nada menos, polo convite, por ver un pouquinho a primeira persoa como traballades, como traballas, tú e o teu equipo. Un placer contar contigo aquí no Galiportus outra vez máis e falarmos tranquilamente e con moito sentido destas cuestións galaico-portuguesas que tanto nos preocupan. Pois moi agradecida e que non sei se a última vez, ¿no? Que veñades máis veces e, por suposto, en calquera cuestión que podamos ser útiles porque é precisamente nesta comunicación na que pode haber que se saiba o que facemos, para que sirve, para axudar a xente e, ademais, xa sabemos que non vais a ir na TVG. Mais si vais a ir na Radio Ariza en todas as plataformas que nos estades escoitando aí desde calquera punto do mundo, escoitando a Ana Miranda aquí no Galiportus. E un saúdo para Llariz, que é unha terra que quero moito. Unha aperta grande, Ana. Graciñas, obrigado.